O día 2 de novembro, as rúas da Illa de Arousa énchense de nenos e nenas que percorren a vila para pedir polos defuntiños. As imaxes de anos anteriores contrastan coas deste ano, xa que por precaución, dende o Concello recomendaron que os máis pequenos non saísen a pedir ás rúas. Pois mal, porque a mí me gustaba mucho ir a pedir así con los amigos, siempre quedaba con los amigos y siempre íbamos a pedir a todas as casas. Bueno, os nenos viven un pouquiño triste porque a verdad é unha tradición moi grande e os nenos andan todos, uns choran, outros queren ir igual, pero non se pode. E non podendo, pois, temos que aceptalo. Os establecementos e os veciños que habituaban a dar as esmolas aos máis pequenos lamentan a cancelación, pero entenden que é necesaria. Bien, por una parte, porque claro, hay que mirar por la seguridad de los niños, pero me da un poco de pena, la verdad. Bueno, parecenos normal, vamos a non salir fora das normas, porque temos que aceptar un pouquinho as normas que é bo para todos, non? Porque a salud ante todo. Dende o Concello fixeron esta recomendación para evitar as aglomeracións, xa que o habitual é que os máis pequenos percorran as rúas en grandes grupos. Era moi tradicional que foran grupos grandes, é dicir, que entraban grupos grandes en casas, en locais, etc., o cual nos chamou a pedir, a recomendar que non se seguira, que este ano se adiase. Aínda así, e respetando as medidas, houbo que continuou coa tradición, xa sexa levando os pequenos a pedir aos avós ou os locais tendo detalles cos clientes. Unhas moliñas polos difuntiños que van alá. Pois nada, polo tema de que vivimos, como que este ano nada, de os que é os familiares, nada máis, levámolo, polo tema da gracia cos abuelos, e nada máis, este ano nada máis. Bueno, se nota en los niños, se nota, la gente está más triste, más apenada, pero bueno, nosotros hicimos unas bolsitas por si viene alguien aquí a tomar algo, pues darles algo, por lo menos. Os nenos e nenas da illa deberán agardar para volver pedir a esmola polos defuntiños ata o ano que ven. O parón é necesario para evitar a propagación do virus e volver ver unhas imaxes como estas cos establecementos abertos para recibir os máis pequenos. Imaxes iguais ou similares, porque algúns gañáronse unha merecida xubilación.